A primeira das actuacións para conmemorar o Día da Poesía e a Narración Oral, que se celebra o 20 de marzo en todo o mundo, terá lugar a véspera, o sábado 19, os actores Kiko Cadaval, Celso Fernández San Martín e José Luis Gutiérrez Guti levarán a escena Tres vellas polo menos. Da man de producións teatrais excéntricas que nos trae a obra Tres vellas polo menos, creo que nos vamos a reír moito. Trátase dun espectáculo de palabras cruzadas e un repertorio de contos de vellas protagonizado por Celso Fernández San Martín, por José Luis Gutiérrez Guti e polo noso veciño Kiko Cadaval. Para a conmemoración do Día Mundial do Teatro, que se celebra o 27 de marzo, programáronse 2 espectáculos. O venres 25 de marzo, ás 9 vamos a traer un espectáculo que resultou gañador do segundo certame de teatro Manuel María, do que formamos parte dende este concello, que é A lúa vai encuberta, unha peza que está formada arredor da realidade galega e da loita incesante por conformar unha identidade propia. É unha proposta de teatro documental na que, tomando como peza completa a Manuel María, pois o elenco dialoga desde a actualidade coa historia recente de Galicia. A última das propostas terá lugar o sábado 26 da man da Agrupación de Teatro de Boqueixón, que traerá ata Ribeira a comedia Un morto moi vivo. A asistencia ás 3 funcións será de balde e non é necesario reserva previa. Poderase retirar a entrada media hora antes do inicio do espectáculo.